desde o día seguinte dos lumes, desde o Concello de Vilamartín, estivemos preocupados por este tema, sobre todo polo medo que lle temos ás escorrentías e hasta agora pois leva chovido axeitadamente, un pouco que leva chovido, e agora que se prevé por adiante estas próximas choivas non dá a sensación de que podan ser graves, pero a verdade é que seguimos estando moi preocupados. Evidentemente agradecemos a adega na man de Froilán que este presente, pero nós desde o Concello de Vilamartín, supoño que outros pensan máis ou menos como pensamos nós, estamos moi preocupados polo que o que ven encima é moito máis que lle dediquemos un simple fin de semana un voluntariado. Desde o principio, desde a adega, nos fixeron chegar as noticias de que eles estaban dispostos a salir con voluntarios ao monte. O puxeron en coñecemento da Xunta, en coñecemento da propia Confederación, advertindo de que había un montón de voluntarios e que están dispostos para salir ao monte. O que veo a facer a Xunta é facer a súa propia lista de voluntarios, que, por certo, non se apuntou naide polo que vemos, xa pasou un fin de semana e tuveron que por aí disculpa de que non se apuntara naide. Con este xeito de facer as cousas non vamos a andar moito. Digo porque se ao final a Xunta de Galicia non se lle apuntan voluntarios e non se poñen cartos encima da mesa para solucionar o problema que se ven encima e que repetimos, non é algo que pensemos que non vai pasar, o mellor pasa, o mellor non pasa, non, vai pasar. O que temos neses montes por aí arriba non ten nada que ver co que vemos desde aquí abaixo. Eu pediríamos á prensa se algún día pudiera subir por aí arriba, porque é impresionante, de verdad, polo menos no noso Concello, non cordeu o 100% da masa forestal e que hai unhas caídas de auga que vai ser totalmente imposible que eses cauces gestionen esa cantidad de auga, que vai haber pueblos como Mazo, San Miguel, barrios como a Rodeleira, incluso o Pobo de Arcos, que se van ver sí ou sí afectados, a menos que non choive, pero se non choive, ao mellor ainda pensamos que pode ser peor. Entonces, se desde as administracións competentes non fan outra cousa, na máis que estar pendientes da posibilidade de que se traballe un fin de semana ou 2 ou 3 con os voluntarios, isto non chega. Isto está ben para non perder o foco e agradecemos inmensamente a adega, pero pedimos ás administracións competentes, a Xunta de Galicia, na man de Medio Rural, ao Goberno Central, na man da Confederación, que isto é serio. E o que pasou foi moi serio, pero o que ven encima pode ser tanto ou máis. E aquí sí que podemos falar de vidas. Porque unha tormenta de noite que non haxa capacidade de avisar aos povos, podemos ter un problema moi gordo. Entonces, como vexo, por lo menos nós vémolo, que se está deixando isto da man de non sei quen, pero desde logo non se está actuando o suficiente. É verdade que desde a Confederación están no caso de Vilamartín actuando sobre unha captación, que vamos a seguir actuando sobre esa captación en sí, pero non é, estamos falando do 1% do que se pode, do que temos encima da mesa, e claro, eso é moi pouco, o estar actuando sobre o 1% é moi pouco. E claro, estou dicindo que nos montes de Vilamartín ardeu o 100% da masa forestal e os montes aí están queimados hasta o río. É imposible, se non se actúa rápido, e agora creo que vamos xa a chegar a todas luces tarde, porque se isto se houbera feito 10 días, 15 días despois, e se empezara a facer isto en serio e seguido, e con moita xente nos montes podíase facer algo, vamos chegar tarde. Chegamos mal. Iso é o que